Coas sereas das embarcacións soando e as bandeiras a media asta, o Servizo de Vixilancia Aduaneira de Vilagarcía homenaxeou a Lino Alonso, xefe de aduanas en Galicia e que faleceu recentemente. O home de 61 anos levaba case 37 de servizo no Corpo de Aduanas. Os compañeiros da base de Vilagarcía sumáronse a un homenaxe que se repetiu nas sedes de toda España. Bueno, pois tiñamos previsto celebrar en toda España a raíz do falecemento do xefe regional de Vixilancia Aduaneira en Galicia, Lino Alonso Eiras, ás 12 do mediodía, cas sirenas das embarcacións e os compañeiros da base, un minuto de silencio aí pola memoria do noso compañeiro. Lino Alonso entrou no Corpo de Aduanas en 1984. Despois de varias etapas en Madrid e Cádiz, regresou á Comunidade Autónoma no ano 2000, onde foi nomeado Adxunto Rexional de Galicia. Alonso participou en numerosos operativos converténdose nunha peza clave da loita contra o tráfico de drogas. Colaborou con xuíces como Vázquez Taín, Baltasar Garzón ou Carlos Bueren, e nas súas intervencións requisáronse máis de 200.000 kilos de cocaína e haxís. As súas intervencións permitiron levar ante os xuíces a narcotraficantes como os Charlins, Marcial Dorado, Laureano Oubiña ou Patoco. Entre as súas últimas actuacións destacan a creación da Oficina de Intelixencia Marítima de Galicia, que no seu primeiro ano conseguiu intervir máis de 70.000 kilos de haxís. Os seus compañeiros resaltaron a súa dedicación e compromiso co seu traballo e a loita contra o tráfico de drogas, tamén a súa discreción, sempre afastado dos focos. Ademais da homenaxe da Vixilancia Aduanera, a Garda Civil, o Equipo contra o Crime Organizado, o Equipo de Delincuencia Organizada Antidroga, a Policía Nacional e a Unidade de Droga e Crime Organizado de Pontevedra trasladaron as súas condolencias polo xefe de aduanas falecido. O enterro de Lino Alonso tivo lugar hoxe en Ortigueira, a súa vila natal.